portavoz Oscano, por favor, do señor Fajardo. Bueno, a verdade é que un non pode sentir máis que bochorno ante a calamitosa intervención do portavoz do Grupo Maioritario da Cámara, porque é bochornoso que un goberno que tivo responsabilidades e que ten responsabilidades sexa incapaz de poñer encima da mesa ninguna súa acción en defensa deste colectivo e que recurra a que existen documentos descatalogados que dan a razón a este colectivo. Pero que obvia decir é que esos documentos foron atopados polo colectivo, que tivo que desplazarse a Noruega, que tivo que pedir axuda a unha persoa para poder entrar no Arquivo Nacional de Noruega e que tivo que incluso contribuir a que este parlamentario buscase entre aqueles legajos cales eran os documentos que valía a pena utilizar e cales non. Porque o apoio do goberno da Xunta de Galicia foi nulo. Nulo, absolutamente nulo. E defender agora como propio unha acción que foi soa e únicamente dos mariñeiros é certamente lamentable. Cale a realidade? Que fora das palmadiñas na espalda, o goberno galego non quere nin vai a facer nada posto colectivo. Nos o lamentamos. Pero claro, que se pode esperar dun goberno que ante cada necesidade da súa xente os deixa na estacada, os abandona, os deixa orfos? Un goberno que solamente se preocupa das súas cousas. E máis, o portavoz chega incluso, non vou a dicir na súa indignidade, non o vou a dicir, para que non se chame oro, non vou a dicir, chega na súa forma de actuar nunha intervención a dicir que non pode aprobar a segunda parte porque as relacións exteriores non son competencia do Estado. Entón, que fai rueda en Cuba? Ir a tomar mojitos. A Cuba se pode ir, pero non se pode ir a Noruega a defender os mariñeiros galegos. Ese é o que pase. Ese é o tipo do goberno. Non, non, eu non son de... Non temos nada que ver con esa realidade. Pero con vos, sí. E vos podedes ir outro día a Ecuador a malvender o sector extractivo das nosas rías. Podedes ir a Xapón a malvender o noso sector pesqueiro. Podedes ir a Cuba, non se sabe a qué, pero non podedes ir a Noruega a defender 8.000 mariñeiros galegos. Eso que significa este goberno. Un goberno que non fai nada. O único que fai, en moitos casos, é marchar a comer de balde, pero non a defender os seus. Esa é unha realidade. E insistimos, hai dúas vías. A diplomática. O goberno noruegués está desexando ter un goberno con quen negociar. Pero que pasa? Os intereses de outras multinacionais, de outros colectivos do Estado, están por encima, parece, que dos intereses de 8.000 persoas en Galicia. Moitos deles nunha edade complicada e con pensións miserentas por culpa deste roubo. E vos, en vez de poñervos do lado dos estofados, vos poñedes do lado dos que rouban, dos que lle roubaron os cartos aos mariñeiros. Vos puxéchedes do lado do goberno noruego, que é un goberno que estafa, rouba e está a manipular a legalidade ao respecto destes mariñeiros. Insistimos, hai caso, hai posibilidades e un goberno serio e decente estaría xa presentando a denuncia perante o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. Gracias, señor.